Bueno, pues nada, muy buenos días. Lo primero, queremos agradecer en este caso a la alcaldesa de Mos, a Nidia Arévalo, pues a posibilidad de que esta próxima semana vamos a tener la oportunidad de dos concellos vecinos y amigos, como son Mos y Porriño, que está también aquí el concejal de deportes de Porriño, Abel, pues entre los dos van a organizar esta doble jornada, en este caso de campeonatos comarcales de Galicia, donde está, bueno, vaya a estar tanto en nenos como nenas van a estar o futuro de Galicia do fútbol, ¿no? Tanto en masculino como femenino. Y o primeiro que debemos facer desde a Real Federación Galega de Fútbol é darlles gracias pola súa acollida, tamén, como non, aos clubs, neste caso o Louro e a Unión Deportiva Mos en Porriño e tamén o Porriño, perdón, en Mos e tamén o Porriño en no municipio de Porriño, porque van a facilitar e darnos a posibilidad de que toda a coordinación, todo o apoio de logística e demais pois poida, de alguna maneira, facilitar as cousas e que sea un evento que van a recordar durante moito tempo, sobre todo os cativos e cativas que van a estar aquí, pero especialmente os familiares que van durante estes dous días, o próximo lunes e martes, pois van a encher de vida a estes dous concellos, non? Porque vendrán de todo Galicia, como digo, e acompañarán pois os cativos de alevín e infantil que se van a encontrar aquí en estos campos, non? Por lo tanto, reitero o noso agradecemento sincero e profundo. Esperemos que se leven, ademais, un moi bonito recuerdo da súa estadía aquí. Parece, ou todo fai indicar, que vamos a ter unha situación climatolóxica moi boa, o cual, pois, favorecerá a presencia de moito público e, sobre todo, de ver ao futuro do que é o fútbol galego, que espero que sigamos na senda que temos ahora mismo, que, curiosamente, ademais, ambos os concellos, pois, teñen asignificados xogadores, concretamente no Real Cruz Celta e fora do Real Cruz Celta, tanto Mos como Porriño, xogadores que están incluso da máxima categoría a nivel nacional e incluso internacional, e polo tanto, ojalá algún deles algún día, pois, dos que vamos a ver competir aquí os próximos lunes e martes, pois, tamén poidan engrosar esa lista de xogadores que representarán, neste caso, a municipios como Mos, Porriño e probablemente a outros municipios de Galicia, porque, como digo, a representación de estas seleccións comarcales é de todo aspecto, desde chegarán de todos os rincóns de Galicia, porque aí foron seleccionados e, polo tanto, pois é un orgullo e é un día de moita satisfacción para eles. Polo tanto, pola miña parte, como digo, agradecerlles moi, moi sinceramente esta aposta que fan ambos os concellos, esperando que sea un éxito e a volver, pois, pronto a volver a encontrarnos aquí de novo con algún outro evento como este, ¿no? Ben, pois de... Dendo o Concello do Porriño, cando se nos propuxo dende a Federación Galega de Fútbol e dendo o Porriño Industrial o poder acoller este evento, non o duvidamos. Creo que é un evento moi bonito de rapaces e rapazas en unha idade de formación que van a disputar sin duda un torneo que para eles vai ser inesquecible. Pola nosa parte, poremos todo o que faga falta para que estén cómodos e se sintan atraídos en Porriño. Outro atractivo é compartir esta sede co Concello de Mos, un concello con que temos unha relación extraordinaria. Agradecer ao Porriño Industrial a súa implicación para acoller esta sede. Esperamos que todos os pais e os nenos disfruten, e nenas disfruten dun gran día de fútbol. Bueno, pois moi bons días e benvidos a todos a Mos, a este campo do Louro, a este campo de Coto Torrón. E en primeiro lugar, o que quero agradecer á Federación poder ter este evento deportivo o día 21, martes, no Concello de Mos e, por suposto, tamén o día 20, lunes, no Porriño. O presidente da Federación, pois gracias tamén por estar aquí, por poder presentar no campo do Louro este evento deportivo. E eu o que quero simplemente decir que estamos moi agradecidos de todo o que fan os nosos clubes deportivos. No meu caso, as Baloutas, o clube Mos, no caso do Coto Torrón, no caso do Louro, son dous clubes moi activos, que moven moitísimas familias, moitísimos rapaces, e en este caso, aparte que me toca, que o evento que se fai en Mos é o das mulleres, é o das nenas, é o evento feminino, pois estamos en un concello que promociona e que temos a sorte de ter unha fortaleza no fútbol feminino que está aí nas Baloutas, que está na Unión Deportiva Mos, que hai unha canteira extraordinaria e que temos as nosas veteranas pois xogando na Primeira Nacional, non? E, polo tanto, que mellor que o martes, o día 21, poidamos desde as 10 da mañán hasta as 6 da tarde
ver fútbol femenino de toda Galicia. Vai a ser un festín para nós, desde logo, e encantados de poder acollelos. Por eso, gracias Rafa, gracias a Federación, gracias ao Porriño, porque ao final entre os dous xuntos vamos a facer que a Louriña teña pois uns días deportivos a nivel galego de moitísima intensidade. Convido a todos os nenos e nenas e pais e nais que veñan a velos, porque son días de estar na casa, son días que non hai escola, que estamos no entroido e moi apropiados, ademais, con este tempo que vai a facer para disfrutar de Mos, para disfrutar do Porriño e para disfrutar do fútbol. Gracias, Pablo, gracias, Patricio, gracias tamén a presidenta, a secretaria, en este caso, do Porriño Industrial, e Alejandro, que por motivos de axenda non podido estar, pero que os dous xuntos pois somos capaces de facer cousas que a veces por separado non seríamos. Así que esa fortaleza que nos une a Louriña se vai a ver a próxima semana no fútbol en Mos e en Porriño.